Esto venía bien. Uy, vamos, esto va a traer mucho. Convocamos as familias do Colexio Celso Emilio Ferreiro para levar a cabo unha movilización polo estado no que temos o centro, moi especialmente a cuberta que desde aquí se pode ver que está chea de vegetación. Agora, como veo o calor, xa está seca, pero no inverno é moito máis frondosa e iso compromete a saúde e sobre todo a seguridade das nosas fillas e dos nosos fillos e de todo o persoal que traballa no centro. Fixemos un percorrido desde a Rúa Porriño porque xa pasou a formar parte da decoración do colexio as cintas protectoras que temos en varios puntos do valado, así como en varias entradas do centro que están precintadas pola caída de cascotes. O mantemento é do Concello, o arranxo é da Xunta, entón agora están nesa tesitura de que se van pasando a pelota pois un tellado a outro. Ninguén se fai cargo de solucionar o problema que temos e que compromete, como dixen antes, a saúde e a seguridade de toda a comunidade educativa do centro.